Latexos albivermellos, un podcast de Alex Gato e Xosé Ramón Penoucos. Bueno, pues comenzamos esta aventura de Latexos albivermellos agora en Ser Podcast. Nada, unha aventura que comeza neste primeiro episodio na cadena Ser en Radio Lugo. Compláceme evidentemente dar a benvida ao meu compañeiro de aventura, don Xosé Ramón Penoucos. Que tal? Como estamos? Pues sobrevivimos, que non é pouco. Bueno, creo que neste primeiro episodio temos que poñer tamén un poquinho en contexto, non, como se fraguou eso de desembarcar aquí, porque non é un programa que nacese nesta casa, sí que se acolleu agora para esta terceira tempada, non, que podemos rebautizar como unha primeira, non, o renacemento dos Latexos albivermellos. Sí, naceu nunha casa pequena, en medios, dito así, pero grande en corazón, non? Como é ese radio, como é o Xornal de Lugo, os medios locais, pois que decidiron apostar un pouco por nós, decidiron un pouco apostar tamén polo Clube Deportivo Lugo, por ocupar un espacio que daquelas non existía, non había, non? E entonces, pois, o experimento eu creo que resultou bastante ben. De feito, pois, eses 3 anos foron fantásticos, e o que vamos a facer é, evidentemente, pois, celebrar este salto que para nós é de calidade e de cantidade moi grande, tanto para Edgar como para min, e estamos felices de comenzar esta andaina na Ser, na casa que a partir de agora vai ser a nosa, non? E aquí, como ben decías, non ves solo, está con nós tamén Edgar Marentes. Que tal, Edgar, como estamos? Moi ben, moitas grazas, nada, un placer pues, estar aquí nesta casa tan grande que tamén nos acolleu, dar as grazas tamén a Así Radio e a Xornal de Lugo, porque, bueno, con todo empezou con eles, pero bueno, con moitas ganas, con moita ilusión de comezar esta nova etapa, da túa man tamén, así que nada, vamos a facer un tándem curioso este ano. Edgar, que é a voz da afición, tú hai que dicirlo, eu creo que coñecen todo o mundo, pero Edgar é un pouco que nos palpa o pulso da afición e nós somos máis os que lle saltamos ao pescozo aos invitados. É que está aí no fondo norte que lle metemos máis o dedo na chave. É moi importante a afición, porque sen afición non habería fútbol, non habería deporte, non habería xogo. Bueno, pois darvos a benvida aos dous que imos a estar aquí os mércores latexando na contorna da actualidade do Club Deportivo Lugo. Tamén agradecer a entidade albivermella, non, as facilidades que nos poñen, pois para ter nun día como hoxe que inauguramos este podcast de Radio Lugo da cadena Ser, este Latexos albivermellos, nada máis e nada menos Penoucos que con Míster, con Iago Iglesias. Benvido, Iago. Hola, boas noites. Sí, o sea, é a posta de largo e non había mellor invitado, lóxicamente, que Iago. Además, eu creo que é un momento oportuno inda que vamos a entre comillas, presentalo en sociedade, que é o que se trata, non? Este programa como ben sabedes, non é un programa de pulsar a actualidade, de contar fichaxes, de falar de tácticas, nin cosas polo estilo. É un programa para presentar os invitados, que sempre cerramos falando, lóxicamente, da actualidade do Club Deportivo Lugo. Un Club Deportivo Lugo que, como se suele falar, a partir da 9ª, 10ª xornada, e cando os adestradores empezan a ver esa evolución do equipo, empezan a ver ese crecemento, empezan a ver o que queren, e, polo tanto, tamén vai ser importante no tramo final pois que Iago nos transmita esencialmente as sensacións que está tendo a partir deste que podemos chamar punto de inflexión na tempada, ou que din os adestradores, que son os que entenden que empeza a ser o punto de inflexión. Bueno, Iago, como dicimos, vamos a comenzar polo principio, nunca mellor dito. Quero que nos contes, ao marxen do Iago adestrador. Antes houve un Iago futbolista que non chegou á primeira división, evidentemente, como non chegamos ningún dos que estamos aquí, ainda que todos deseamos, pero si houve un Iago futbolista. Que nos contas deses primeiros recordos en Palmeira e en Ribeira, desas primeiras andainas túas polos campos, si daquelas había campos, xa, non? Claro que había campos, e ademais eran os campos de terra. Eran os campos de verdade. Eso é. Eu creo que, bueno, son dos 80, creo que son da última xeración, ou das últimas xeracións que colleu eso de que se pedía un balón por reis e por cumpleanos, que pasábamos todo o día fora da casa xogando en calquer lado, desde o colexio hasta despois os fines de semana, xogando no parque cos amigos. Sí, evidentemente que houve un Iago xogador, non pasou de regional preferente. Dime conta moi pronto de que non iba a vivir do fútbol, pero sí que tamén, pois con escasos 21-22 anos, por mor de estudiar a carreira de Ciencias do Deporte, naquel momento INEF, pois abriúseme un panorama diferente para poder vivir do fútbol, que era do outro lado da liña, como digo eu,
A partir de aí empecé a formarme ata día de hoxe, pero evidentemente que eu creo que todos os que nos dedicamos a isto, sexamos futbolistas, adestradores ou calquera que forme parte dun clube deportivo, pois en algún momento xogou o fútbol ou se é de baloncesto ou de balonmán, pois xogou a eses deportes, foi un pouco pois o que xerou a ilusión e sobre todo o amor por este deporte, non? Que eu sempre digo que estou enamorado deste deporte, estou enamorado do fútbol e sobre todo estou enamorado agora mesmo pois do día a día, da semana, e considero-me un privilexiado de poder vivir desto. Recordas ese momento que dixeche botas fora, vou poñer o chándal, ou foi algún un proceso de meses ou de tal no que fuches decidindo? Eu creo que foi algo que se foi dando co tempo. Eu creo que moitos exfutbolistas, cando deixan de adestrar e pasan a ser, cando deixan de xogar e pasan a adestrar, sí que teñen ese interrupción forte, non? Pasan de xogar a de repente se retiran, en escasos algúns un ano, 2 anos, outros nada máis deixar de xogar sí que se empezan a adestrar, é un cambio moi drástico. Eu creo que no meu caso foi algo paulatino, foi algo normal, no sentido de que simplemente fun deixando de dedicarlle tempo a xogar ou a centrarme en xogar, e máis cada vez me foi gustando máis o de adestrar. Evidentemente hai durante un período de 2-3 anos que alternas xogar ti con adestrar, neste caso en categorías inferiores, con rapaces, aí empeza todo, e pouco a pouco, pois bueno, vas collendo amor por isto, vas formándote, vas cada vez pois empezas con rapaces de 8-10 anos, vas dando o paso, chegas a rapaces de 14, 15, 16, 18, e pouco a pouco pois vas deixando de lado de xogar para dedicarte máis a entrenar. Claro, así foi o proceso. Que foi o que abriu, non, un pouco a lata, non, de decir, pois eu quero adestrar, non, porque ao final, como comentabas, non, o que foi futbolista é unha evolución supostamente natural, non, pero tú para decir, pois a min casi me interesa máis adestrar que xogar. Sí, bueno, non sei, eu creo que son varias cousas, non? Quizáis, pois, no período de xogador, pois, certos adestradores que naquel momento, pois, o mellor me marcaron, no sentido de que para aquela época eu creo que evolucionou moito o fútbol en todos os sentidos, no tema adestramento tamén, os adestradores cada vez non é o mismo un adestrador de fútbol base agora que a formación que hai, que un adestrador de hai 20 ou 30 anos, que xa bastante facía con ternos bueno, pois ocupados e controlados durante os adestramentos e o fin de semana. Eu recordo de o meu propio adestrador ou os propios adestradores vir no coche, ir 5 ou 6 no coche para ir a xogar por aí adiante, nos viña a buscar el, non, a casa. Eso agora prácticamente é impensable. E a partir de aí, pois por ese amor, por ese, bueno, un pouco por ter esas 2-3 personas de influencia, tanto adestradores como despois na carreira profesores dentro da propia carreira, despois sacando os cursos de entrenador, como pudo haber sido no seu momento Julio Díaz, que é coñecido aquí en Lugo e demais, pois vai calando, vai cada vez, bueno, vai interiorizando máis, vai gustando máis, vas probando máis, e o tempo vaiche levando a iso. Ese fútbol regional do que falas, porque, a ver, na tua historia pasaches por todas as categorías, todas, prácticamente, decir, por toda a base, o Boiro, o Pontevedra B, o Palmeiras, o Compos, a Etapa en Arabia, o Atlético Ribeira, o se pasache prácticamente por todas as categorías, de maiores e de pequenos, dito así, por todo o fútbol, non? Ese fútbol regional curte moito, non? Curte moito, e ademais, pois mira, eu recordo, sempre o digo, pasarán os anos e o seguirei recordando con moito cariño, precisamente o ano do Palmeira é un ano no que eu paso prácticamente de deixar de xogar, con 23-24 anos a adestrar, paso a adestrar a moitos amigos, compañeiros, en terceira regional, é a última categoría do fútbol. E, sin embargo, foi un ano moi bonito, no sentido de que foi un aprendizaxe para min, en términos deportivos tamén foi unha temporada moi boa,
lonxe ou lexos de ser importante a categoría, non? É o que faz. Creo que hai uns procesos, creo que hai uns pasos que hai que ir dando, e parte da culpa de que hoxe este aquí no Clube Deportivo Lugo, pois ten ese pasado, non? Como ti ben dís, dende prebenxamíns, empecé con rapaces de 6-8 anos, prácticamente adestrei todas as categorías, ata juvenil división de honor, despois pasas a senior, regional preferente, terceira división, segunda antigua, segunda B, segunda ref, primeira ref, e con ese pasado tamén dun ano ou de medio ano en Arabia Saudí, nunha parcela diferente ou nun posto diferente, que era o de preparador físico. E co paso do tempo, pois todo fai que vayas evolucionando e chegando hasta aquí. Sí, porque se va unha idea tamén aos nosos ointes, porque estamos falando de equipos como o Palmeira, que hoxe non é coñecido, o Atlético Ribeira si sen conocido, pero menos que antes, o Boiro, estamos falando dunha zona de Barbanza con unha tradición futbolística moi alta, e que fai non tantos anos estábamos falando comparativamente con Lugo hoxe dunha Sarriana, dun Vialbés, de equipos con un certo potencial. Eso. Digo para situar en contexto o que sería ese fútbol, non? Sí. Tú xa mencionabas o tema da Arabia, non? Basta Arabia con Caneda como preparador físico. Que se pasa pola cabeza nese momento de vou a Arabia, vou saltar do Palmeira a Arabia de golpe? No, de feito non é o ano eu estou en Pontevedra, de Pontevedra vou a Porto Novo regional preferente, e de ese ano o ano seguinte pois sale o de Arabia, sale o de ir a Arabia, precisamente porque Raúl Caneda, que é da zona de Ogrove, está no Al Ittihad, actual equipo, para os ointes que non se den conta, é o actual equipo de Benzema. Fan a pretemporada alá no Grove. Raúl os leva a facer a pretemporada ali o Grove. Non pasar tanto calor, esencialmente. Sí, van ali, fan en Sanxenxo, Porto Novo, Grove e tal, e no período que están ali, pois o preparador físico que tiñan os deixa, queda esa plaza libre, contacta conmigo, temos unha reunión e vou para lá con eles. Estou ata a final de temporada, ali a temporada non é como aquí, que empeza en agosto e acaba en maio, sino que é ano natural. Estou hasta diciembre, o ano ese, 2013. Hoxe xa máis conocido, pero daquelas ir alá ibais sí, casi cegas, non? Foi unha aventura, sí, totalmente, sobre todo daquela todavía. Ahora o fútbol árabe está crecendo moito, naquel momento había pois unha regla que agora xa non hai, ou polo menos teño entendido que xa non hai, que só podía haber 3 xogadores estranxeiros. Creo que o abrir ou quitar esa regla, o que están buscando é o crecemento do fútbol árabe, non? Levando estrellas, evidentemente pagando, pero facendo crecer o nivel do fútbol árabe. Cando nós estuvemos ali solo podías ter 3, o resto tiñan que ser todos xogadores dali. A verdade que foi unha experiencia boa, tanto a nivel deportivo como persoal, pero tamén foi dura polo choque cultural. Foi moi grande. Non ten que ser fácil, sobre todo daquelos, xa están máis occidentalizados. Correcto. Ademais, hasta a nivel de anécdota, non? Pero a nivel burocrático tamén foi complicado, non? Sí. Porque tú estes aí un problemilla, o primeiro que atopei en Google, non? Sí. Buscando eso, pues, o pasaporte de ya. Sí, eso o problema que hubo aí co visado. Sí, a cousa é que ti cando chegas a Arabia, o primeiro que, ti é como se fose Estados Unidos ou calquer outro equipo, non? Ou calquer outro país. Ti para entrar, neste caso Estados Unidos, necesitas un visado, unha visa. Ti podes entrar por traballo ou podes entrar por turismo. Naquel momento por turismo en Arabia non había, agora si xa podes viaxar por turismo, entonces é por traballo. O primeiro que fan é pedirche o pasaporte, supónse que o club, no momento en que queda co teu pasaporte, ten que poñer en regla os teus papéis, e ali ti estás como invitado. Entonces digamos que o clube, é como se agora o Club Deportivo Lugo invita a un entrenador, a un tal, ten que o dono do club encargarse de que este en unha situación legal, non? Eso é como que eles responden por ti, non? O problema que houbo, que nos enteramos despois de 7 meses, foi que eles en ningún momento nos puxeron os papéis en regla. Eras un ilegal. Era un ilegal, sí.
Era increíble porque estábamos xogando Champions League asiática, entre medias viaxabas a China, cada 15 días viaxabas dentro do país, conducíamos un coche ali, gracias a Dios nunca tuvemos ningún problema. Eu recordo, e todavía o teño na casa, que o único que tiña un pouco como salvoconduto, ou que tiñamos, neste caso Carlos Alonso Fixio e eu, que vivíamos xuntos, era un papel cun sello do clube, cun escudo do Al-Ittihad. De feito, a única vez que tuvemos un mínimo problema, que foi para entrar nun centro comercial, polo tema de ir de pantalón corto e demais, bueno, enseñamos o membrete, o papel, e o tío dixo pa dentro. Non, entonces dixemos, bueno, somos importantes, que aquí hai tal, pero cando chegou o momento de volver para casa, no parón que había ali o pasar Navidades, pois desde o club nos informan que non podemos ir ao aeroporto, porque no momento en que queiramos salir, pois que nos van a deter, porque Arabia precisamente, non sei agora, pero naquel momento era dos poucos países que se estás ilegal non che monta no primeiro avión e che manda de volta, sino que che retén ali ata que o teu país pregunta por ti, non? Entonces houve un pouquiño de revuelo. Estuvemos casi 10 días esperando a que se arreglase o tema, e, bueno, finalmente, pois, salimos do país e ata o día de hoxe. Bueno, consigues librarte de Arabia, volves e quizá chega o momento que eu igual definiría como gran salto na tua carreira, non? Chegas ao Compos, onde estás moitos anos, onde realmente, inda que tes un remanente xa anterior, pode que si se forme aí o Iago Iglesias que coñecemos, non? Sí. Digamos que pasamos o paso de estar en categorías regionais, en equipos que evidentemente, pois, zona do Barbanza, zona de pois, como che dicía, Portonovo, Pontevedra e demais, sí que teñen nome, teñen nivel. Naquele momento era Pontevedra B, terceira división, pero sí que damos o paso, digamos que no momento en que entras nun clube como a ese de Compostela, digamos que xa o nome, xa a institución, xa a magnitude do clube outro, sabes que hai máis presión, sabes que hai máis ollos centrados no que vas a facer, e sobre todo pois nun momento que habitualmente na miña carreira sempre chego aos clubs nos momentos que hai descensos, ou nos momentos nos que hai momentos complexos. Bueno, pero empezando tense que tocar, correcto. Hai que coller o que che dá. Totalmente, non, e sobre todo que creo que agora mesmo, co paso dos anos, tanto Compostela, Pontevedra e 2 temporadas, Zamora, Clube Deportivo Lugo agora, en todos os sitios os que fomos, cando digo fomos, pois falo de min, de Alex Otero e demais, sempre chegamos en momentos difíciles para os clubs, decepcionantes, por dicirlo de alguna maneira, pero ao mesmo tempo ca idea de construir e de ilusionar outra vez, non? E de xerar un proxecto. E a realidade é que neste mundo do fútbol isto é moi complexo, pero a sorte que teño, ou a sorte que temos, é que a realidade é que os sitios onde vamos, pois sempre botamos mínimo un par de temporadas, non? E vamos con esa idea. Evidentemente eu son o primeiro que quere resultados inmediatos, pero nós traballamos ansiando e pensando en conseguir 3 puntos cada fin de semana, pero pensando a medio largo plazo, non? E a realidade é que a nosa experiencia nos di que con tempo, con calma, facendo ben as cousas, evidentemente exixíndose, que se consiguen grandes cousas. É unha anécdota moi boa, bueno, que particularmente me gusta moito, que contaste incluso nunha entrevista a unha compañeira da Voz de Galicia, que é que, cando descendes con olla, cando te chama o Compos, e tú pensas que o Compos te chama para o equipo xuvenil, non para levar o primeiro equipo, non? Eso é. Que é tremendamente curioso. Como reaccionas cando che digan, non, o primeiro equipo? Sí, porque o ano que eu paso do Santiago Xuvenil, o Noia, a terceira división, ese mismo ano me chama o Compos para ir po Xuvenil. En aquel momento xa a súa idea, ou o que falara con eles, era que eles querían que eu fora para o Xuvenil, con vistas de futuro, para estar dentro do clube, ir crecendo co clube, e chegado o momento, pois o mellor saltar o primeiro equipo. Eu digolles que non, voume para
Noia. O ano seguinte chamame outra vez, entonces eu pensaba que volvían outra vez a chamar por esa tal. Entonces vese que despois dun ano, pois evidentemente deuse ese ano no que nos vamos á terceira división co Noia, o Compos descende de segunda B a terceira, esa mesma categoría, e digamos que penso eu, co paso do tempo, pois que evidentemente houve un seguimento ao largo da tempada esa, porque naquel momento era Manuel Castiñeiras o director deportivo, e sí que agora está, un pouco, digamos, retirado entre comillas, non está é unha mágoa, por certo. É unha mágoa, pero é unha persoa que a verdade que lle dedicaba moito tempo, que veía moito fútbol, que sempre o veíamos por diferentes campos, vendo xogadores e vendo partidos. E digamos que ven por aí. A realidade é que nos vamos ao Compos, ou houve o Compos por Manuel Castiñeiras, é o que aposta por min. E despois de 5 anos, pois fixemos todo o que fixemos ali no Compostela, en gran parte gracias a él. Vaste despois a Zamora, 2 anos no Zamora tamén moi bons, e logo volves a Galicia, chegas ao Pontevedra e devolves ao Pontevedra como mínimo o lugar que se merece, non? Tamén 4 anos bonitos, no Zamora tamén no Pontevedra moi ben, non? Sí, a verdade é que sí. Zamora foi a miña primeira experiencia fora de Galicia, pretiño, pero moi ben, a verdade é que moi ben. Claro, despois de 2 anos, pois volvemos a Pontevedra, a verdade é que estes 2 anos, sobre todo a temporada pasada, non, que creo que é o máis cercano, e creo que, pois mira, a realidade é que Pontevedra xunto con Compostela, pero Pontevedra creo que os 2 anos son o claro reflexo do que vos acabo de dicir, non? Creo que chegamos nun momento convulso, un descenso de primeira ref a segunda, prácticamente de últimos ou de penúltimos, a afición estaba pois encrispada, non? E o objetivo era ascender, evidentemente, pero tamén desde o primeiro momento en que falei ca directiva, ca presidenta, ca dirección deportiva do Pontevedra, eles querían enganchar a xente, querían facer algo, querían volver cun pozo, cunha base para crecer, non? No primeiro ano, a verdade é que nos fastidiou quedar eliminados na última eliminatoria contra o Betis B, pero a temporada pasada, eu o decía moito a temporada pasada, non? Que seguramente se non quedásemos eliminados a temporada anterior ou non vivíramos as cousas que vivimos na primeira temporada, non viviríamos a temporada pasada, que foi espectacular, o sea, a nivel Liga, ascender 4 xornadas antes de que acabe a Liga, despois o tema da Copa do Rei, non, que creo que foi o que máis chamou a atención, pero evidentemente é un proceso. Creo que os segundos anos son a clave. Agora mesmo, en primeira ref, ves equipos que están facendo ben as cousas, mismamente este fin de semana pasado que xogamos contra o Baracaldo, un equipo que leva 2 anos nesta categoría. Concerto de equipo. Correcto, leva o adestrador, leva 4 anos, cada ano quedan 10-12 xogadores, traen 8-9 novos, e así como se teñen que construir. Eso é moi importante, digo, nós ansiámolo moito pola parte de, rezamos literalmente. Sí, ansiámolo moito e queremos esa estabilidade, queremos ese crecimento, porque levamos moitos anos dando paus de cego, ao final toda España o viu, porque ao final é o que che vai levando todo o tema da xestión, e ansiamos un pouco todo o que se viviu daquelas con Bouso, de Quique, de non ascender, de salir en hombros do Anxo Carro. Quero dicir, isto non é de prisa, a todo correndo, así que levamos moitos anos de penumbras, así que vamos a intentar leválo con calma, e seguro que entre todos vamos pasiño a pasiño, pero sendo firmes. Eu entendo... Non te me olvides de Xulo Díaz antes, como mencionou Iago, porque logo falamos moito de Kiki, que con respeto e admiro moitísimo, pero antes hubo un Xulo Díaz tamén. Eu entendo que afeccionado, e nós, que eu tamén como adestrador, eu quero ganar todo, eu si podo ascender no primeiro ano, evidentemente, pero creo que eu son un pouco diferente, eu considérome un adestrador diferente no sentido de que eu sei que o meu traballo depende de que a pelotita entre, esa é a realidade, non? Sei que os resultados van a marcar se eu son bo ou son malo para
o exterior, non? Se eu son bo ou son malo vai a ser cousa de se a pelotita entra ou non, pero eu son un enamorado dos procesos, gústame, evidentemente me fastidia non ganar o fin de semana, non? Que nadie interprete isto que estou dicindo como, bueno, non quere ganar ou non, todo o contrario, eu son o primeiro que quere ganar e son o primeiro que apreta. Ademais, eu dixen os futbolistas o primeiro día, eu digo sempre, por sorte ou por desgracia, eu veño de os 2 últimos anos ou o ano pasado vimos de perder 6 partidos en 10 partidos en 2 anos, que se di rápido, sabe? Entonces, un a ganar acostúmbrase rápido, a perder é non máis tanto. complicado. Entre medias hai que saber gañar e hai que saber perder, e hai que saber utilizar a derrota para crecer, a victoria para non crecerse. Sí. Pero o que vos digo, estamos traballando para que eses procesos cheguen o antes posible. De feito, eu creo que hai unha evolución no equipo da xornada 1 a xornada 10, non só a nivel futbolístico, sino a nivel competitivo, de como competimos. Evidentemente tamén ten que ver co nivel dos futbolistas, que cada vez se van encontrando mellor, que cada vez nos conocemos máis. Non é fácil confeccionar unha plantilla de 23 xogadores e acertar en 23, esa é a realidade. Cando digo acertar, non quero dicir que agora os coiten os xogadores e digan, está dicindo que non acertou comigo, non é eso, sino que hai que, para certas cousas, certas maneiras que queres xogar, pois necesitas ensamblar os xogadores. Eu sei que a nosa maneira de xogar é un proceso, un camiño un pouquiño máis largo, pero que cando cheguemos ao punto de facelo, o vamos a facer moi ben e vamos a ter moitos resultados. E sobre todo, creo, eu son un fiel creyente, tamén yo digo aos xogadores, que eu quero ir para casa ca sensación de que si ganamos merecemos gañar. E si perdemos, que tamén merecistes ganar, pero que perdisteis por outra circunstancia. Correcto, irme para casa frustrado porque este partido era para gañar. Que o fútbol non son matemáticos. Correcto. Un apunte que quería facer agora, aproveitando que sacache o tema da primeira charla que lle deches aos xogadores, e tamén o que decía agora Edgar. Primeira chapa que dieron un xogador. Exactamente. Bueno, eu gustoume moito naquel vídeo que colgaron no club nas redes sociais. Pero eso está todo preparado por el de prensa, eu non lle faría demasiado caso. No, pero falaba agora Edgar non do distanciamento que houve durante anos nesta cidade co Club Deportivo Lugo, non? Que parecía que vivíamos un pouco a afección e o que vean sendo pues, o propio club dúas esferas completamente distintas. E me gustoume moito unha frase que lles dixeches aos xogadores, era recalcar o privilexio de adicarse a xogar ao fútbol. Non sei como de importante pues, é eso para ti. Todo, que o dixen antes, non? Eu creo que son un privilexiado de poder dedicarme a isto, de poder estar nun clube como o Club Deportivo Lugo. Para min, o Club Deportivo Lugo é o terceiro equipo de Galicia, para min, en canto a categoría. Evidentemente está o Celta en primeira división, está o Deportivo en segunda división, despois está o Club Deportivo Lugo. Por moito que en pasado ou en pasado reciente hai un clube como o Racing de Ferrol que estuvo agora en segunda división ou o que sea, non? Eu creo que o Clube Deportivo Lugo é histórico a nivel galego. Evidentemente, se vas ao pasado de cantos anos estuvo tal equipo en primeira división e non sei que, pois o Compos estuvo en primeira división, o Pontevedra estuvo en primeira división tamén moitos anos, 2 clubs nos que estuven, e que evidentemente teñen moita historia e que eu estou tremendamente agradecido de estar ali, pero para min, e por iso tamén no seu momento pois decido vir ao Clube Deportivo Lugo porque de sempre, eu hai 5, 6, 7 anos estaba adestrando en segunda B, en segunda R, non sei que, o Lugo era unha das referencias de Galicia, non? O Anxo Carro, a cantidad de xogadores emblemáticos e de nivel que pasaron por Lugo nos últimos anos, adestradores, é dicir, cando ti te dedicas a isto, eres de Galicia, tes que ter ganas de adestrar o Club Deportivo Lugo, neste caso, non? Ou tenche que gustar, ou ten que tes que ter como esa ilusión de chegar a adestrar os grandes clubes de Galicia. O Lugo é un deles, non? Entonces, para min é un privilexio dedicarme a isto. Os xogadores, a xente moitas veces, non? E falo un pouco pola afección e pola xente de a pé, non? Para min, ser futbolista é un privilexio, porque hai xente que se levanta ás 6 da mañán
para ir a traballar, é unha profesión totalmente diferente. A xente di, non, que o futbolista vai ali, entrena 2 horas, vaise para casa e tal. Bueno, o futbolista tamén se ten que privar de moitas cousas, ou se debería de privar de moitas cousas, non? Correcto. De que o viernes ten que estar na casa ás 10 da noite e tal, descansar, tal, porque hai unha parte de adestramento, unha parte de descanso, hai, bueno, é unha profesión diferente, Eu creo que calquer rapaz da rúa, calquer persoa lle preguntas que che gustaría ser, eu entendo que o 90% diría que quere ser futbolista, non? Esa é a realidade. Por iso eu transmito eso. Pero claro, é que nós para facer o noso traballo, ou o futbolista para facer o noso traballo, ten que estar feliz, ten que estar contento, como calquer outro traballador. Sí. Que pasa? Que hai outras profesións nas que ti estés contento ou non contento, ti tens que ir porque tens que facelo e tens que facer o teu chollo, non? Pero claro, eu non entendo a un xogador de baloncesto aquí no máximo nivel que ven de Estados Unidos e que este deprimido porque chove, porque el ven de Texas e ali non... Correcto, claro, e o rendemento non é o mismo. Sí. É difícil porque ademais é un deporte colectivo, teñen que estar ben todos para generar esas asociacións e que despois o fin de semana pois que a pelotita entre, non? Entre todos pois generar ese bo ambiente. Entonces, bueno, despois, hai moita xente que conste que me levei unha grata sorpresa, que todos os días nos adestramentos temos moita xente vendo os adestramentos. A pesar de poñelo ás 10, por un poquinho máis tarde, que hai xente que queremos ir. Na pretemporada chegamos a ter hasta 20-30 persoas vendo os adestramentos, hoxe mismo había 12-13 persoas vendo os adestramentos, e poden ver o que facemos entre semana, non? Pero habitualmente o afeccionado chega ali e ve o que fai o xogador ou o adestrador o domingo, sí. Non? E non sabemos que non chega para facer unha valoración global. Si eso entra a pelota vai ben, si non entra a pelota, pois non vai ben. Pero tamén é certo que eu, polo menos, o que eu percibo desde o banquillo, que percibo un pouco na contorna, ou a xente que me vou encontrando pola cidade e demais, é que a afección do Clube Deportivo Lugo mira máis alá. É algo, desde o meu punto de vista, correcto, é agradecido, e para min é agradecido que un aficionado diga, joder, que outro día o Baracaldo era bo equipo, pero xogamos mellor, non? Que che diga eso, ou joder, o día do Celta B, este equipo cada vez xoga mellor. Bueno, pois, ves que piden algo máis, non? E como eu, a miña idea de fútbol, porque eu tamén moitas veces entendo que o fútbol é un espectáculo, e hai que gañar. Pero eu creo que a xente que paga e que vai a ver o tal, ten que estar contento co que o equipo fai. E creo que a afección do Lugo xa non de agora, sino de hai moitos anos, o que falaba desde a época de Quique Setién, e demais, creo que ese fútbol, esa idea de que o equipo pois é valiente, que o equipo intenta facer cousas diferentes ao resto, gusta. Aquí gusta moito. Gusta, e sin embargo hai outros contextos no que, por exemplo, en Zamora, xa non gustaba tanto. Pois non era máis frío, era pois gustaba máis a transición, gustaba máis os ataques rápidos, gustaba máis cargar ali a área e daba igual si ti colgabas o balón e despois che corrían e che facían un non pasaba nada, non? De feito, si tiñas un pouco control e tal, pois a xente, joder, que aburrido, que claro, sí, moito control, pero bueno, creo que hai que chegar a un punto intermedio entre ter o control e evidentemente xerar ocasións de gol, e é o que temos que ir xerando pouco a pouco. Co árbitro do Baracaldo sigues falando por WhatsApp ou xa cortaste a relación? No, bueno, a ver, ao final evidentemente eles queren facer o seu traballo ben, pero... Digo porque é raro, non? Que faléis tanto, con un árbitro che de opción a falar tanto a ti incluso. Sí, bueno, sobre todo ao final, o dixen en roda de prensa, ao final o terminar o partido estábame esperando e joder, me dixo, a ver, eu che entendo e tal, e digo, bueno, é de agradecer porque o estamento arbitral creo que é unha profesión tamén complexa. Moi complexa. Pero o que dicía outro día, ao final hai partidos nos que unha faltita de aquí que che ven en contra, un saque de banda que é para que ti crees que é para ti e danlle ao outro e que che saca. E pouco a pouco van pasando pequenas cousiñas que van declinando hacia o contrario, favorecendo o contrario, ainda por riba, pois despois hai certos equipos, como neste caso o Baracaldo, que son equipos físicos, que van ao contacto, que non che pitan falta, que che deixan seguir, bueno, eso pouco a pouco vai creo que penalizándonos a nós,
dándolle ventaxa ao equipo rival. Entonces, bueno, entras aí nun momento de crispación, porque ao final tampouco un é de... No, simplemente protestar de situacións de... Facíame gracia porque a vez que unábamos a banda estabas falando co árbitro e dicían que lle está contando. Sí. Pero quero decir, está ben, no? Porque ao final sí que parecen que son moi cerrados, que intentas falar con eles, que solamente os capitáns poden falar co árbitro, que apartan a todo o mundo. Quero decir, eso ao final, que soñan un poquinho máis persona a hora de saber levar o tema, de poder falar contigo, de expresarlle as inquietudes desto foi ou non foi, como biches. Sobre todo, creo que agora co VAR novo, eles síntense... Chamalle desastre, síntense, claro, que inda por riba... Si antes, si tomaban unha mala decisión ou non acertaban, pois bueno, pasaba e xa está. Despois vías o resumen ou vías o tal e diste, pois equivocouse, pero ahora como tes opción de tal, de pedir, non, de oye, que te equivocaste, se ten que ir ali a pantallita e dicir, pois si, equivoqueime, non? Que tampouco é fácil, tampouco é fácil, de feito a semana pasada... o penalti non o vimos ninguén. Creo que Gallá, nada máis, que estaba por ali, non? Correcto, a anterior semana contra Unionistas, hai un penalti clarísimo. Eu non entendo esa xugada, a Pastrana, que de feito pedimos, non vendo a imaxen, non a dá tampouco, claro, nos ainda por riba gravamos ca nosa cámara no lado contrario, e desde a nosa cámara viñamos de volta no autobús e viña vendo o partido, e cando vin a imaxen casi tiro con todo. É unha das xugadas nos últimos anos que non acabo de entender o que vi. Además, Iago no momento de quitar gafas cambia. Acaba o partido, quitar gafas é outro. Xa un Iago máis. Xa o que temos hoxe aquí. Xa cando vin chegar sin gafas dixen bien. Mais sosegado. Como recibiche a noticia, non? De que se iba a implantar este tipo de norma, de chamalle X, é un pouco heredado do básquet, non? Chamalle. Claro, porque tamén a nivel de adestrador cambia un pouco o plantexamento mental que tes do Sí, cambia totalmente. Bueno, pois a verdade é que nun primeiro momento, pois un pouco a expectativa, non? A ver de como vai a ser a cousa. Eu creo que todo o que sexa axudar, mellorar, igualar, é benvido. Que pasa? Que o problema que creo que temos nesta categoría é a calidade de imaxe, a capacidade de utilizar cámaras, despois ainda por riba, pois os diferentes estadios nos que xogas, neste caso o Anxo Carro, pois é un estadio amoldado a fútbol profesional, podes poñer as cámaras en sitios perfectamente, tes espacios suficientes para poñer unha cámara. Sí, pero por exemplo, o tiro de cámara de Unionistas é lamentable. Ou Arenteiro, ou Arenas de Guecho, ou tal, é outra cousa diferente, non? Entonces eu creo, claro, cando ves a primeira división, evidentemente a primeira división deixa moitos cartos, genera moitos cartos, hai moita capacidade para eso, correcto, en estas categorías, bueno, todo o que sea mellorar. Despois, certa presión no sentido de que eres ti como adestrador o que ten que tomar a decisión. Fiarte dos xogadores. Toca madeira que de momento todo o que usamos, pois máis ou menos nos está favorecendo, non? Que pasa? Que tamén é certo que a utilización do VAR de feito, nas dúas últimas semanas, os propios árbitros nos están facendo chegar que para pedir a para intervención, cortar o xogo, non? Claro, que non se pode pedir para iso, o sea, que hai que ser, que só se pode pedir para tres cousas, non? Un penalti, non penalti, error de identidade ou unha expulsión, unha tarxeta que ti crees que non é, pois como foi o día do Racing de Ferrol, non? Que lle sacou a amarilla, nos pedimos a vermella e demais. Porque si é certo que para cortar ritmos, para é moita picaresca, é un tempo morto, realmente. Eso é. Entonces, claro, si cada vez que vas a consultar, que nos estamos indo a tempos de 10 minutos, de 8 minutos, de 12 minutos, tuvemos, non sei exactamente o día do Racing de Ferrol, se non me equivoco, fomos a 12 minutos, entre as expulsións, ou non sei que, bueno, pois é outro deporte. Pouco a pouco se está convertindo en outro deporte. Rompes o ritmo de partido para os xogadores, pero tamén para o espectador, que quedas ali, porque encima non ves nada ti no estadio, simplemente ves que se fai un revuelo de xente ali. Eso é. Sí. Cando te chama o Lugo este ano, tamén ves a checar para o juvenil, xa, por suposto que era para... No, home, din por suposto que era... Sorprendeute, de feito, cando te chaman ou... Bueno, sempre que chaman os clubs, pois fai ilusión, non? Nese sentido, non o esperaba, verdad? Non o esperaba, de feito,
A realidade é que todo parecía ver que nos íbamos a ir fora, que seguramente nos fóramos fora de Galicia, había cousas fora, e cando chamou o Clube Deportivo Lugo... Tampouco pensaste demasiado? No, a verdade é que vin 2 veces a Lugo nunha semana, tuve 2 reunións, a primeira con, bueno, creo que con todo directiva, con Ronald e con Javi, e Rubén Arce, que é Secretaría Técnica, unha reunión larga, de casi 3 horas, e unha segunda, pois, 4 ou 5 días despois. Porque además notache que eras o elexido, que eles apostaban forte por ti. Sí. Por lo menos foi o que nos transmitiron sí, aquí, non? Sí. De feito, eu salo desa reunión, pois, con ganas de vir para aquí, sin eles dicirme directamente, oye, pois eles evidentemente pois estaban mirando de diferentes perfiles ou de diferentes adestradores, pero sí é certo que nesas 3 horas falamos de moitas cousas, e sí que me fun ca sensación de que, bueno, un pouco eles o que transmitían do que querían que fose o proxecto do Clube Deportivo Lugo, máis o que eu entendo que debería ser, pois que congeniamos, e bueno, non salín da primeira reunión dicindo, vou afirmar aquí 100%, pero sí que me fun ilusionado, fume contento, e na segunda reunión, pois, creo que foi máis curta e un pouco máis directa, non? No sentido de, bueno, pois vamos a empezar xa a falar de condicións e demais. En esa reunión, unha das cousas que máis me gustou, o digo sempre, é que para eles, neste caso para a nova propiedade, evidentemente o obxectivo é volver ao fútbol profesional, é xente de fútbol, é xente que ven de estar noutros clubes, e sobre todo neste caso a figura de Ronald, de ser exfutbolista e ademais dos vos, ten un pasado importante, é que el sabe, ou que saben o que é este deporte, non? Que evidentemente hai que ter a ilusión, hai que meter toda a carne do asador para conseguir as cousas rápido, pero eles sempre falaron dun proxecto a 3 anos, a intentar volver a 3 anos, non? Entonces, bueno, partindo deso, e sobre todo, eles tamén deixaron claro desde un primeiro momento que un dos seus obxectivos era facer afición, volver a enganchar a xente de Lugo, non? Eles recordo nesa reunión que falaban moito que a temporada pasada viñan a ver os partidos e demais, e que o que falamos antes, que a pouco... Había moita crispación. Sí, é que a pouco que o equipo facía algo ben, que a xente tal, pero que había que facer máis, non? Entonces creo que é un proxecto non só no deportivo, sino tamén un pouco social, todo o tema da restauración do Anxo Carro, o tema da cidade deportiva, todo o que están facendo ao redor do club, non? En canto a actos sociais e demais. Bueno, creo que o camiño, e aí me gustoume o que me dixeron, evidentemente eu sentín desde un primeiro momento que eles querían que eu fose o adestrador porque pedían eso, non? Pedían, pois, un equipo recoñecible, un equipo valiente, un equipo que xerara afición, que a xente lle guste, vaya ao campo a seguir o seu equipo, independentemente de que gañe ou perda, e a partir de aí, pois, bueno, creo que son as bases suficientes para vir para aquí, e todo o que había fora de Galicia quedou noutro lado. Bueno, equipo novo, adestrador novo, equipo técnico novo, directiva nova, propiedade nova, é dicir, estrenamos todo, creo que só que o de prensa pouco máis. Deberon quedar por aquí o delegado, porque xa os tiñamos aquí acoplados, sí. Couso, Rubén Arce, quedámonos un pouco co cerne que a nosa xentiña, sí. E o resto viñastes todos novos, copasteis sí. Todos. Eso sí. Non é fácil, non? No, e a xente que está dentro do club, a verdad que nos está axudando moito, axudounos moito nun inicio, creo que en canto a en términos deportivos, xogadores e demais, pois claro, é complexo, porque ao final tes que, precisamente nesa charla, non, que algún, claro, de prensa o sube a redes sociais e demais, e parece que un pouco para vender humo e todo isto, pero que eu creo que
así como a nivel deportivo, pois eu como adestrador teñolle que explicar aos xogadores e teño que facer entender que o que queremos ser, non? Que o que queremos facer, que idea de xogo temos, que cousas se lle van a pedir, é a súa profesión, pois os centrales, que vos vamos a pedir aos dianteiros, a todo isto. Creo que antes de todo eso hai que saber onde estamos. E creo que hai que xerar ese verme, os cimientos que sea que a xente este cómoda aquí, non? E ti agora falas pasarán, seguro, ao largo das semanas xogadores por aquí, e cando lle preguntedes como están na cidade, todo o mundo está perfectamente na cidade, é dicir, non hai ningún xogador a día de hoxe que este triste, que non é que chove, non é que fai frío, é que tal, non, todo o mundo está encantado, non? Todo o mundo está encantado con Lugo, todo o mundo fala maravillas do campo, da afección, a min gústame moito esa comunión que hai ao final dos partidos, de que os xogadores se quedan ali con a xente de fondo, e que hai uns días hai máis xente, outros días hai menos xente polos horarios, pero sempre hai esa compatibilidade. A partir de aí genérase, vanse a generar cousas boas, non? Eu estou pendiente do que pasa no campo, evidentemente, pero eu vexo que a xente, tanto detrás en preferencia e tal, evidentemente, pois non sei se foi o día do Celta, non? Empezaban en fondo cantando, cantábamos de tribuna, cantábamos de tal. Claro, eso a min faime entender que a xente que o vive, sí, lle gusta o que o equipo está facendo, non? E o que dicías antes, estamos na jornada 10, entendemos que na jornada 15 o equipo ten que crecer máis, e que na 20 vai a ir a máis. Evidentemente isto todo ten que ir acompañado de resultados, non? E ten que o gallá sean de máis 3. A día de hoxe o crecemento do equipo está fora da casa, esa é unha realidade. Eu creo que aínda hoxe hai un Lugo no Anxo Carro e hai un Lugo fora. En canto a xogo na casa, sí que somos o máis parecido que queremos ser, en canto a un equipo dominador, un equipo que vai a buscar o partido e demais, máis ou menos acertados, pero creo que vamos por esa liña. Fora da casa creo que todavía estamos crecendo desde a seguridade, desde ser un equipo que compita, non? E o gallá, pois antes, máis pronto que tarde, pois seamos o mismo equipo na casa que fora, aínda que nestas categorías é complexo, hai que adaptarse, non? Isto non é primeira división nin segunda división, que todos os campos son tal, entonces eres o Barcelona e xogas igual na casa que fora da casa, non? Pero por outra banda tampouco se pode chorar, non? Sabes o que hai, correcto. Vai xogar un campo de césped artificial, correcto, sí, xogamos todos, é dicir, sí, totalmente, nese sentido, pois para iso tamén hai unha confección de plantilla, hai uns perfiles de xogadores, e hai uns partidos que, pois agora últimamente na casa, pois estamos xogando cos pequeniños, por dicirlo de alguna maneira, que son Neco Celorio, Chu Salva, que son máis bulideiros, máis de ter balón, máis dinámicos, e cando vamos fora, pois estamos optando por xogadores tipo Balboa, tipo físico, sí. Eso é máis físico. Ao final é un pouco eso, non? Para en confección de plantilla, pois alternar unha cousa e outra en función do que creemos que o convinte para que o equipo crezca, porque insisto, os resultados os máis 3 son moi bons para a clasificación e para crecer, fundamental, pero sobre todo semana a semana temos que ir crecendo como equipo, ganando solidez, ganando confianza, porque estaremos máis cerca neste camiño de chegar a ser o equipo que queremos ser. Vouche reclamar máis minutos para David Rosón, xugador que sei que che gusta moito, sí, pero un tío que xoga a camiseta por dentro ten que xugar. Sempre. Que che quede claro. Ese é verdade. Ese futbolista ten que xugar sempre, e a partir de aí pon os que quede. Medias subidas, camiseta por dentro. É verdade. David Rosón é un tío experto en moda, Sí. moitos comentarios aquí no programa diario. Sí. Bueno, xa para ir un pouco rematando, estamos falando da actualidade, estamos donde querías, Iago, esperabas estar mellor a estas alturas, xa non falo tanto como de puntos, sino de sensación. Gustaríame estar a nivel clasificatorio, sí que é certo que me gustaría estar nos postos de playoff, esa é a realidade. Creo que o fin de semana pasado, de haberlle ganado o Baracaldo, estaríamos aí, en de que despois evidentemente xogaron o resto, está aí, pero creo que a nivel futbolístico estamos moito mellor que hai un mes, moito mellor que hai mes e medio. Quero dicir, o equipo cada vez mantén máis tempo a idea de xogo que queremos, non? Creo que cada vez nos parecemos máis
o Clube Deportivo Lugo que queremos ser, a idea futbolística que eu teño. Creo que todavía queda moito marxe de mellora, pero sí, a nivel futbolístico, claro, a vista está, solo hai que ver os números, non? Somos o equipo menos goleado da categoría xunto co Tenerife, eso que a semana pasada recibimos 2 goles. Recibimos 7 goles en contra, pero solo levamos 8 a favor. Entonces o déficit sabemos onde está. O déficit está na parcela ofensiva, pese a ser un equipo que quere ser dominador e que quere ser ofensivo. Pero sí é certo que creo que todavía na parcela ofensiva todavía temos que xerar moito máis, tanto a nivel colectivo, temos que interpretar moito mellor, ser máis verticales moitas veces, tirar máis a portería, como a nivel individual. Creo que hai xogadores que todavía nese tercio ofensivo todavía teñen que dar moito máis. Creo que a propia afección creo que todavía está esperando a ver a eses xogadores o seu verdadeiro nivel, e bueno, estamos traballando neso, e ao final, pois bueno, é un pouco o que decía o presidente onte, ou non sei... Tiroucho das orellas. Que evidentemente, bueno, evidentemente é o seu... Non se tirou das orellas, dixo que seguimos pensando no ascenso, correcto, que é o que todos creemos. Eso é, que pasa, que sí é certo que el dicía que así que non nos alcanza, non que hai que acabar todo o que se xenera. Pero é que a realidade, diga o presidente, diga Iago ou diga a prensa, non? Sí, está claro. Agora, nós estamos traballando para iso. De feito, estamos facendo moita forza ou moito hincapié en que en ser moito máis valientes aí en último tercio, en tirar máis a portería, en cargar máis a área, chegar con máis xogadores. Bueno, é un proceso que leva tempo, O equipo xenera, quero dicir, o equipo xenera e, gusta, creo que, a xente está lle gustando. Eu, sinceramente, personalmente estou tranquilo, que outros anos non estaba. Estou tranquilo, vexo o equipo medrar, vexo boa sintonía, que outros anos tampouco había. Creo que se está deixando traballar tamén, que é importante. Entonces, todo unido, creo que nos vai a ir ben. É o que che digo, estou a verdade que tranquilo. Outros anos sí que sopesaba máis e me costaba un poquinho máis ver a luz, pero este ano a verdade que hai un bon grupo, hai moi bons xogadores. Creo que temos un grupo sano, que eso tamén é moi importante. Creo que temos un bon líder tamén, entonces creo que hai o cóctel perfecto, que hai que darlle tempo. Líder do que falas, por curiosidade. Témolo aquí xa. Tú eres outro, tú eres outro. Pola audiencia, esencialmente. Pero bueno, como vos polato. Pero bueno, eso, que penso que vamos a ter un bon ano, e que teñamos paciencia, que vayamos xuntos da man, que así que nos vai ir ben, que temos moitas ganas de que nos vaya ben, e vamos con todo a por eso. Así. Sí, eu creo que ademais que o merecedes, é a realidade. Eu creo... Sí, pasámoslo moi mal. Eu ao final, eu visto desde fora, non? Eu chego tamén para min, sinceramente, cada vez o levo mellor, pero tamén para min é presión no sentido de que eu quero que a xente se ilusione, eu quero que a cousa sala ben. Eu si veño a Lugo é porque teño claro que pode salir ben, que podemos facer grandes cousas aquí, que se pode facer algo chulo, como digo sempre me gusta moito utilizar a palabra esa de algo bonito, algo chulo. E para min, evidentemente antes de chegar, conozco a situación do Clube Deportivo Lugo, non, nos últimos anos, sí. Pero é que non é que o descubra eu, porque o propio presidente Ronald Baroni tamén o di, non? É dicir, vimos de anos convulsos e demais, vamos a intentar cambiar isto. Eu nunha rolda de prensa aí atrás dicía que, que primeiro hai que parar a caída. Correcto, para empezar o crecimiento. Estabilizarnos. A caída foi moi gorda. E a partir de aí empezar a tirar, non? Si, en ese momento non entendeu ben o mensaxe, eu creo que estaba clarísimo. Sí, porque... A ver, non se pode pasar de nada ao todo, de repente, non? Entonces eu creo que primeiro hai que parar a caída, entendendo esa caída como, vimos de 4 anos, sobre todo os 4 últimos anos, de moita movimento, vamos a dicirlo así, de moito, vale, de que non saíran as cousas, de que a afección, pois... Pero divertidos, divertidos. No, a ver.
Na prensa non se Eu como adestrador quero que a xente este contenta, os propios futbolistas, eu non conozco ningún adestrador, ningún xogador, ningún que queira que as cousas lle vayan mal, que un futbolista que se sala a arrastrarse no terreo de xogo porque sabe que vai a estar señalado, é dicir, todos temos moitas ganas de facer grandes cousas aquí, non? E todos temos esa ilusión, pero eu persoalmente falo de que teño esa presión de dicir, hostia, pois é que igual é mellor irte fora de Galicia a outro lado que non che conoce nadie a ver que pasa, pero neste sentido eu tamén dentro de vir a Lugo ven tamén ese reto persoal de dicir, joder, que eu creo que aquí se poden facer cousas boas, non? E creo que esta xente o merece, porque realmente creo que a afección o merece, non? Por todo, que hai nada, hai 3-4 anos estabades en fútbol profesional, evidentemente os últimos anos pasando mal, non? Porque en todos os anos, en 12-14 anos que estuvestes en fútbol profesional, cantos houbo salvándonos in extremis, sí. In extremis no, de milagro. Claro, entonces non había crecemento. Por iso eu me refiro a eso de primeiro parar a caída, a sentar e a partir de aí crecer para arriba, non? En eso estamos. Entonces aí hai como un doble traballo para min, non? Que por un lado sacar rendemento rápido a un grupo novo, eu sei tamén que a miña idea de fútbol pois leva un pouco máis de tempo, e ao mesmo tempo que a xente pois que vos sintades orgullosos do que o equipo fai, que vos guste, non? Que despois en ideas futbolísticas pois estaremos máis de acordo unha cousa, noutra e tal, pero que iso vaya da man, non? E a partir de aí crecer. Para min é un reto, é ilusionante, xa che digo, genera estrés en algún momento, pero a realidade, así como cando cheguei o Casero, o outro, tal, non sei que, o entrenador do Lugo, pero aquí tens que estar mínimo 8 meses, me dio Casero. Aquí mínimo contrato son 8 meses, e tal, bueno, tranquilo que vou estar todo o ano. O de outro, non o digo en plan coña e tal, pero bueno. É que estábamos acostumbrados. 8 meses, estábamos ao final era as vivencias que tiñamos ano a ano, é unha pena, porque con 3 entrenadores 4 por ano, estábamos dando paus de cego todos os anos. Final, é unha xestión que é moi complicada, eu entendo, pero e ao final pode pasar porque os resultados son os que mandan, non? Pero de boas a primeiras encontraste con isto e onde viñen? Hostia, dis, joder, pero bueno, pois aí está o tema de intentar tamén cambiar esa mentalidade, non? E a realidade é que nas últimas semanas, pois vas pola calle, vas a cortar o pelo, vas a non sei que, o que tal, hostia, pois joder, o equipo, hostia, que ben xoga, hostia, pois empezades a facer cousas tal, non sei. Igual chegas a diciembre, claro, pois bueno, pois xa se empezan a ver certas cousiñas diferentes, non? Entonces, bueno, é un reto, pero teste que quedar con eso, que eso antes non se veía, o sea, quédome con eso. O que había antes era un solar, quero dicir, agora ven pero mañá igual xa non está. Entonces, eso ahora estamos cambiando pouquiño a pouco, pero que a xente vaya vendo os brotes verdes e que vaya vendo pois que isto leva o seu camiño. Latexador de Novo Cuño, tócache despedir, me parece. Tócanos despedir. Eu quería preguntar polo Guadalajara, pero non vai a ser o demo que estamos aquí esta mañá. Así que ímolo deixar aquí. Nada, pois Iago Iglesias, graciñas por apadrinarnos neste primeiro Latexos Albivermellos. Moita sorte na tempada que ven, a ver. Moitas gracias. E nada, Penoucos, Edgar, escoitámonos no vindeiro Latexos.